buscamos moita farra, queremos rock and roll, rapazas moi bonitas. Benvidos a Festivaleiros da Galiza, un percorrido que nos achegará ao mundo dos festivais que se celebran na nosa terra. Dende hai 20 anos, a música galega feita en Galiza sufriu unha gran eclosión que xerou unha creación musical de todos os estilos: rock, punk, ska, metal, reggae, folk, rap, e toda esta música buscaba un lugar onde ser exhibida. Na actualidade, en Galiza celébranse máis de 200 festivais ao ano. En cada unha das comarcas podemos atopar varios. Este percorrido achegaranos a eles para ensinarvos como se vive a música galega, a música feita no país. A nosa primeira parada lévanos á Praia de Vilariño, no concello de Cangas do Morrazo, que cada 15 de agosto se converte nun festival e se enche de música e xente de todas as idades, todas con ganas de pasalo ben. Estamos aquí con uns exmembros, creo, da organización dos veciños de aquí de Vilariño, claro. Con Ceci e Curra, para que nos falen un pouco do inicio deste festival, que xa é a 16 edición. Un pouco como naceu, non, este festival? Pois eu creo que naceu por ganas de troula da xente, ganas de pasalo ben, non? Entre os veciños, entre os colegas, non? Sempre foi así. Non hubo máis que iso, intentar pasar entre todos, pasar un día, un bo día. E si se pode traer os grupos que nos gustan, mellor aínda, que ahora se pode conseguir un pouco máis. Ao principio non se podía conseguir porque non había suficiente pasta para traelo, viñan a tocar os colegas, ahora pois hai máis xente que se involucra e ao final se pode traer uns grupos un pouco máis así a nivel, a outros niveles que daquela non se podían traer, non? O festival empezou un pouquiño na honra, non, de San Bartolomeu, o 24 de agosto, que non había nada no pueblo, o pueblo... De debaixo, quen está de San Bartolomeu, do Santiño. Aí está, claro, aí está, son as festas. Por eso, demo da primeira camisola. Aí está, exactamente. Aí está, o diseñador de esa primeira camisola. Bueno, pois aí está o asunto. O de arriba, que nos interesaba, e o noso Santiño, que é o que está debaixo do demo. Ou debaixo do santo da maioría. Para nos... Do demo. San Bartolomeu ten un demo debaixo. E a ver, en o pueblo era outra cousa, non é o que hoxe. E non foi un festival fol, foi simplemente unha festa pa xuntarnos, pa facer un poquinho de festa. E logo, pois, o tema foi increscendo, foi medrando, no? Non empezou un festival, non fixemos un festival, nunca se fixe un festival. Aquí non hai subvención, sino é todo a base de que a xente que se involucra e que traballa e que fai actos antes, ou vende camisetas ou vende copas. A base diso, canto máis presupuesto hubo, pois se pudo aspirar un pouquiño máis, quizá, non? Bueno, pois o primeiro ano que se truxeron os 100 PS, que era, xa, era pensar o caché deles, para nos era un mundo, xa... E ainda así se palmou pasta, se que hubo que poñer toda a xente que estuvo traballando, pois tuvéramos que poñer do noso bolsillo para despois do festival, para poder cubrir as nóminas da esa xente. Se vai se traballando así ao longo do ano, tirando contra o bran, pa facer diñeiro pa día de hoxe, claro. Porque se non o día de hoxe, venche un día así, non vendes, se hoxe non vendes cervezas, nin vendes camisetas, non cubres gastos. A xente sabe que ven a Vilariño e ven a pasalo ben, que hai grupos, inda que non teñan tanto renombre, nin teñan tanto caché, sí que fan festa e amenizan
amenizan a playa e fan votar a toda a playa, 3, 4, 5, 6 mil personas, como temos untado. Eu teño estado en outros festivales e cando se dan eses cartos ves que non hai implicación do pueblo, non? Aquí miras que hai unha implicación e a xente o vive, e a xente o traballa e o disfruta, non? Ainda coa putada que ter que estar o mellor todo o día aí en riba, non? Pero en outros festivales son festas para un tipo de xente, aquí non. Aquí os festivales eu creo que son desde nenos hasta abuelos, para unir a todo o pueblo. As actividades claro. Están desenfocados a todas as idades, vamos. Claro, é o bonito deste festival tamén con respecto a outros, o mellor, non? Que vive todo desde os meniños hasta os abuelos. Estamos aquí con Choto Coeu, no Vilariño Folk, con Marta e David Rín, para preguntarles un pouquiño como se vos deu por formar un grupo e cantar en galego. Pois a banda comenzou en 2007, que non estaba ainda, empezou como unha banda de percusión, e logo, pois, amigos, dous pares de amigos, xuntáronse con outros, e foi armando esa banda, e logo en 2010, fai 5 anos, o baixista que estaba antes, Fallo, un saludo, Jai. Marchou, cheguei eu, e formouse así un pouco en Ferrol, porque estudiaban en Ferrol, o batería, cape... Non pensei que era da Coruña. Non, sou de Coruña, pero estudiaban en Ferrol, estudiaban ingeniería en Ferrol, tres deles estudiaban alá, así comezou un pouco a xerminar a cousa. E logo Manute e Carliños, por outro lado, e Martiña e Maisel, vamos tocando en outra banda, en Folcólicos tamén de Zanos. Entón foi así un pouco todo se aí consultando que formando unha familia. Así. No, a verdade que sodes unha gran familia, xa agora sodes mogollón. En que sitios tedes tocado, tanto aquí no país como fora do país? Pois en Galicia moitísimos lugares, todas as provincias e todos os que quedan. Logo estivemos levamos 3 anos facendo xiras, 6 xiras así pois por Europa. Estivemos en Inglaterra, Holanda, Bélxica, tocamos bastante nos Países Baixos, Alemania, Suiza, Italia. Este ano por primeira vez, este verán, estivemos na República Checa. Sí, Italia, estivemos en toda Italia, en de Torino ata Sicilia. Compramos unha furgoneta fai 3 anos, animámonos a salir a tocar por fora, zapatillas, sí, moitos quilómetros, moitos concertos, sí, moi intenso, pero moi contentos. Falando de todas esas xiras polo internacionais, vedes que a xente responde igual, mellor, diferente aquí en Galicia? Sí. Depende do país. Por exemplo, en Bélxica os festivais son así máis de tarde, os horarios son un pouco distintos, en Holanda tamén rematan os festivais cando aquí comezan, máis ou menos. E o público é máis familiar, é a xente estar coa familia, cos nenos, é máis así de tarde. E bueno, tamén depende de que festival, non? Porque hai outros que sí que son máis desmadrados, pero son así como máis formaliños e tal. E logo, pois, non sei, en República Checa que estivemos esta vez, estivemos en un, era así nun parque, e a xente pois bailando, moi ben. En Suiza estivemos o ano pasado, este, tamén moi ben. A verdade que sí, a xente moi bailonga por aí, tamén, como aquí, non hai tanta diferencia. En algunhas cousas, sí, costumes, así. Ah, en Bélxica non aplaudían, non se aplaudían. Algo me comentaron que a veces non aplauden, pero remato o concerto, todo Dios vai mercar o disco, que é algo que aquí, que non se fai. Sí, no. Era unha costume, que non ten a costume de aplaudir. Non se aplaudían, non sei por qué, pero aplaudían. O empezaba un e dixen, que fai, Pois seguimos. Sí, algo así. Como facedes para levar a cabo todas esas xiras sin un manager ou un...
un alguén que vos dé o traballo feito. Non hai unha persona externa, pero sí que hai dúas personas na banda que son os que traman e organizan todas as rutas e contactan con todos os festivais ou as salas ou tal. Tamén temos algunhas personas externas en Bélxica e en Alemania, por exemplo, que nos botan unha man tamén para conseguir concertos por alá. Sobre todo hai unha cabeza pensante que Carlitos, que é o percusionista da banda, que sobre todo ele a forza, sabes, a enerxía, a cabeza pensante de tramar as rutas, de podemos facer isto, isto, outro e tal. Xunto con Willy tamén, entre os dous fan un equipo de momento de moi bo, son eles os que consiguen a base de moito esforzo, sacrificio, traballo aí de conseguir todas as iras e as datas. Son eles. É vos viable vivir da música e vivir da música que vos gusta, non? De facendo a música que vos gusta. É complicado, é máis supervivir a música ou vivir, non vivir da música, vivir con a música, compañeros da música. O que facemos nós é tocar moito. Temos outro formato tamén que se chama Pacharanga. Entón, en inverno, que facemos como Chotocó é para espacios así máis grandes, máis feito para festivais ou salas un pouco máis grandes. Pero Pacharanga é como máis cercano tamén. Claro, Pacharanga, sí, empezou como espectáculo de rúa, cando facíamos a xira, se tiñamos así algúns días de viaxe que non tocábamos, pois aproveitábamos e iba moi ben, así vendíamos CDs na rúa, falábamos ca xente, dicíamos que esta noite tocamos en tal sitio, a facer un pouco de promoción. Entón, eso, no inverno pois tocamos máis como formato acústico que de rúa, que tocamos en salas máis pequenas, entón como hai un bo circuito, hai un gran circuito de, tanto en Galicia como fora de Galicia, pois facemos un pouco así, cando rematamos un sitio volvemos a empezar e coñecemos sitios novos, tal, é un pouco así. É complicado, verdade, agora se pode dicir que estamos dedicándonos todo o noso tempo, todo o noso esforzo a isto. Non non vivimos, que cando estamos de xira, pois todo cos cartos do hai un eso, un todo común, vivimos todos xuntos, logo temos eso, os cartos para vivir cada un, pero non dá para forrar, de momento non dá para forrar. O xa algún día poda dar para máis, pero de momento estamos contentos porque o resultado de todo o traballo que fan Carliños e Willy, todos nos ensaiando, estando no local, e todo iso, pues, se ven os resultados de que eso, pues, faz unha xira e ou na seguinte faz outra porque te chaman outra vez ou volves a chamar a xitos novos e un pouco así, entón, pues sí, vamos, va. De momento, da, polo menos, algo. Por lo menos estamos aquí sacando bandullo e todo, mira. O sea, mal non estamos. Bueno, xa me quedo contigo porque sodes mogollón no grupo, pero ti eres a única muller. Sí. Trátante ben, estás ben rodeada. Estou moi ben rodeada. Sí, non teño queixa ninguna. Facemos unha familia, ás veces olvídase un de que se ti es home ou muller ou tal. Eso olvídase na maior parte do tempo, pero en algún momento pois sí que ás veces aburrome un pouco ou eu que sei, ou necesitas esa enerxía femenina ou esa complicidade ou tal, ou que o grupo pois equilíbrese un pouco, non? A ver se buscamos unha trompetista ou algo así ou unha muller que se anime a compartir isto con nos. E notas falta de presencia femenina na cultura musical galega ou en xeral? En xeral, sí. Moitas veces o falamos, non sei por qué, porque hai moitísimas mulleres que tocan un montón de cousas, non? Hai moitísimas mulleres nas bandas, pero non, parece que non se animan tanto a montar ou a facer... e ás veces vas a un festival ou hai unha banda de mulleres, ou hai unha muller que canta, ou unha muller que tal... Aparte, xeralmente a muller canta, o sea, é raro ver unha batera, unha guitarra, a non ser que sexa un grupo totalmente femenino, casi sempre están na voz. É raro, supoño que sería cuestión de tempo de que pouquiño a pouco se vaya tamén evolucionando e cambiando este tema de xénero na música tamén, non? Como en outros lugares que hai tamén. Como vedes a cultura musical galega? Bueno, pregunta comprometida. Dende o teu punto de vista. Dende o meu punto de vista, a vexo, ben, podía ser mellor, sempre pode ser todo mellor, tamén pode ser todo peor, esa é unha resposta moi galega, pode que chora, pode que non, pero eu a vexo ben, nos como, pues intentamos, nos encanta a cultura e vemos todos os concertos que podemos, e tamén non temos moito tempo, nos facemos porque estamos nosotros tocando, pero cando podemos, tal, pues nada, tipo axudas así, pues, sí, podía haber máis axudas, as bandas emerxentes galegas,
E aí ves que, claro, o cambio de... Entonces notarías unha falta igual de valoración da música feita sí. aquí? É o que noto, a cultura respecto á xente, xa non digo dos que gobernan, as administracións, que eso tamén, non? Está xosa cousa e podía mellorar sempre mellor. Sobre todo apoiar máis as bandas e darlle máis valor ao traballo que hai detrás, que non un grupo de amigos que se xuntan un fin de semana para tomar unhas birras, non? Que pode chegar a ser unha profesión, é un modus vivendi, non? Unha forma de vida. E logo respecto á xente, non? A xente xove, a xente maior, pois tamén teñen esa... Desde o meu punto de vista, teñen esa... As músicos, non? Son pasan ben, se son xuntan para tocar, tal. Eso, claro, é complicado cambiar esa mentalidade, non? Que parece que os que cobran moito son as orquestras, non? Que tocan cancións de outra xente, e logo ti compones unha canción nova, e como que... Ah, se non eres coñecido, non te quero coñecer, non? Eso é o que vexo o problema na cultura, que son os nomes, os cabezas de cartéis, son os que venden e os grupos que, a mellor, llevan moitos anos, pero ten unha trayectoria, pero están no underground, ¿no? Por así decirlo, que non son moi, moi coñecidos, pois claro, non poden sair... Es que lle aportan os festivais á cultura ou á sociedade? Pois a música en directo, ¿no? A experiencia social tamén, non? Da comunicación entre a xente, do divertimento tamén, de poder ese ocio cultural que é necesario, non, de salir da rutina, do traballo, da familia ou de tal, ou incluso compartir coa familia dentro do festival outros espacios, non, outra tal. Aporta moitísimo, non? Son moi moi necesarios para todos. A música pois é o alimento da alma. Vedes a xuventude implicada na defensa da cultura galega ou da música galega ou non? Metovos nun marrón. Bueno, depende, es que claro, nos como coruñeses, vamos a decir, claro, en Coruña, es que non quero falar máis da nosa cidade, pero sí que o galego se defende moi pouco, e nos tamén, porque como aí non se fala moito, a lo mejor falas galego non te... Sí, non, que depende, hai moitas zonas. Sí, se fala moito, pero logo, no que os alrededores, ¿no? Digo Coruña porque é a nosa cidade, ¿no? Pero tanto as cidades grandes, como pode ser Vigo, ¿no? Santiago, por exemplo, sí que se fala máis galego. Sí, Vigo tampouco se fala... Pero tampouco se fala moito, ¿no? E cada vez se perde máis, ese que é unha mágoa, porque debería de unha lingua que nosa, e deberíamos de defendela, que non se perda, porque senón mañá pois, estarán nos libros de historia, sí, existe unha lingua como existiu o latín, ¿no? Fallanos, eso non debería de pasar. Quedouse triste en Pontevedra, mártase un grupo de soto maior, salse con de luto a verbena, unha gran familia nos deixou, choran os payotas, as montañas, os castelos, quedas en palabras, a rías e o mar, la venta, os festivaleiros, cando bailarán, outra winter va. Así copadas, partidas no ritmo.
moi ben, moi ben. Tebes todos os anos? Todos os anos, eu son de Vilariño todos os anos. Escuchar música e ir de fiesta, isto é. Es. Como podes ver, o ambiente é bastante agradable. E basicamente consiste en comer coa intención de chegar ao festival. Podo che dicir máis, o máis bonito de todo é pola mañán o desayuno. Desayuno, aproveitas, axudas a xente aquí da organización, pois bueno, a recoller un pouquiño, porque como comprenderás, despois dun festival, a praia, por desgraza, queda un pouquiño porca, non? Xa che digo, o máis bonito pola mañán é mirar a toda a xente recoller a praia, porque mañán domingo isto está impoluto. Moi bonita, un pouco escasa, pero o que hai ben se come, sí. Eu penso que para xente de fora que na máis entrar na festa xa se ten que animar porque isto é moi animado, é moi bonito, é bonito. La fiesta, mucho más, porque está aquí están playas máis lindas de esta. Entonces la fiesta. Aquí non se para. No. Non se come. A jaita, todo o día, toda a noite, o sol, a playa, daste un baño, veste de volta, está moi ben, sí. Mi amigo gallego Cao de Mos, es el mejor de la Galicia. Aquí vemos en todas las festas. Festeira number one, en Vilariño, en todas las que hay. ¿Cómo es esta festa? Esta es la mejor del mundo entero. ¿No parades de mañana a noite? De día y de noite, con solo o con lúa, por donde te vayas, Vilariño y a túa. Buenas tardes, estamos aquí con los cuchufellos de Maceda o de Manzanera. Non te metas neses terrenos. Para empezar, que nos conten un poquinho os seus orixes, o porqué de fumar o grupo. Eu estuve en Varsovia, escoitei do... Que malos son, que malos son. Vou para lá, a ver que pasa. Era o ano 1996, joder, que é verdad. Entonces, como este home, o que é o cantante, o cacharro, máis eu, nos aburríamos a tomar cañas, dixemos, temos que fazer algo productivo. Isto é o que nos salió, non posa ni cosa mellor que isto. Más productivo que isto non podía ser. E é o que dicen todos os grupos, isto xa sona tópico, por iso, vas a tocar e, bueno, é o Shakeeper. Mañá lá e pasado mañá na feira. Hacemos como un grupo, creo, nos meteu Galicia, para que trouxéramos o bon tempo a adivinhamos, esta mañá de Manzaneda quedaba un sol radiante. Esperai 15 minutos, xa veredes. Aquí vai facer sol, pero hasta de noite, xa veredes. Chegar á xuventude. Cantando. Bueno, eu xa cheguei á xuventude, xa teño 41, eu penso que xa cheguei á xuventude. E cantando galego, desde os 18, polo menos. Sí, é fácil chegar. Non é difícil, é fácil chegar á xuventude, porque todos somos galegos ou non. Que carallo. Viva o patrón de galego. Eu creo que é fácil chegar á xuventude onde somos nós, pero sí que hai outros sitios que a realidade é distinta, onde a educación é todo máis en castelán e é difícil chegar. Panorama, pimpa. Por que a xente debería ir aos festivais? Movida, moita movida. Son preguntas dos... Movida, festa... Penso que é a razón de ser aquí do povo galego, que é festa, claro. Ten que ser en galego e... Si traballo non, festa... Cultura a tope, cultura. Efectivamente. Todo é cultura. Cultura. Todo. Eco. De hecho, mira que estuve buscando a palabra de cultura. Cultura. Botello, veña discotecas... Discrepo. Toni. A xuventude está moi involucrado, que pasa que hai moi pouco apoio. Hai pouco apoio institucional. Eu retro, como se dice, retranco medo que dixo. Non perde. Se dixo el, eu. A mobilidade mal, porque estamos, bueno, creo que estades todos lexo de nós. Non estamos no lexo de todo. Pero bueno. A mobilidade é hostia de curiosa, porque se ves, por exemplo, os de Chotocoeu, podes enfocar ali, encuadrar. Está, ves, van todos nunha furgoneta. Claro, no. Ves? Aí están eles, Chotocoeu, non? En cambio, nós somos 10 integrantes do grupo e vamos en 8 vehículos. Xa non digo 10 vehículos, pero de verdade que... Porque nos puxemos cobros no ano pasado. Que senón...
O ano pasado puxámonos cabros que fomos tocar a la Pais Vasco francés e dixamos, vamos indo a furgoneta nos antes cabros. Cada un arrancaba no seu, dixe, ¿ponde vamos? ¿Ponde vas? Dixe, en serio, Somos accionistas. Sí, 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 joder. Somos accionistas de Repsol. Sí. De verdad. Ou de Cepsa. No, pero, yo creo que é moi bonito, porque estamos moi lejos de todos os sitios, entón tamén visitamos sí, nos, vale. toda a xeografía galega, vale, todo. Porque temos as gasolineras todas. Te dicen, ¿onde vas? ¿Onde tocades hoxe? Porque non son gasolineras. E nos peaxes igual, dice, hoxe vamos tocar en Vilariño. Tenemos un grupo, decía yo esto una vez aquí en un peaje. Tenemos un grupo, igual es que importará. Hay un bono para el combustible, así que si queréis, metedevos también, podéis participar. Chao, Plaza Oberto. Vai o gato metido nun saco, vai o gato raterrada a laxe, vai o gato metido nun saco, ai gatiño xa non volve máis. Ahora, corta. Isto é o que hai, neno, levamos moitos anos entrenando. Isto é o fruto de moitos anos de traballo, de entreno, de diseño, de construción. Isto é unha festa feita a base de moito tempo de traballo. Estamos aquí en Vilariño nun entorno espectacular, sí, sol, bo tempo. Unha festa xa que leva 15 anos xa... Deixame falar a mí. Sí, vale, pues fala a ti, veño.
Que tal estuvo o polvo que botaxe? O polvo ben, estaba ben, estaba no seu punto e moi ben. Eu quixeno con picante bastante porque me gusta. Tamo que teño un toque. Gústache pa beber a pa, claro, a pinga, ¿no? Esta fai moita falta. A pinga que te gusta. Hai que ter repoñer forzas hasta forzas ou forzas. Hasta as 3 da mañá. Moi bon, va a ver se si non vengo norte como onte, pero vamos, vamos tardar. Ha de haber moita xente hoxe. Aquí ve xente de toda a cidade. De todas as amigas, un rapaz aí coa piroliño aire aí pequichín. Que hai que coñecela, non? Que hai que vir, que hai que estar aquí, sobre todo cos vixilóns. Este ano non houbo vixilóns, pero bueno, o mediodía é unha festa moi bonita, a noite tamén, a noite a festa folk, o concerto, non? A xente nova, sobre todo, ven pola noite. Pero polo día é unha festa tamén moi familiar, para nós sobre todo, non? Para os que somos de aquí. Trouxemos banana. Chorrasco. Chorrasco. Polvo. Que queres saber máis? Algo máis, da festa, si, sí, falamos un pouco máis. Tío, o entorno que o entorno, mira, de puta madre. Sí. O entorno, falta aquí un pouco de metal, pero bueno. Bueno, me... A mellor toca o final, toca Rammstein. Hai que tirar despois para pa cerrar o... Hai que tirar para o concerto, ¿no? Non, que iso. Rammstein vamos... aí, eu penso para cerrar, sí, pa cerrar está ben. Bueno, para cerrar, é verdad. Primeiro que pase o tradicional, bueno, despois... Bueno, está ben. Dixo teu pai que te saque a bailar, e non me dio do baile que te deixe quedar, que te deixe quedar, que te deixe quedar. Xa me dixo teu pai que te saque a bailar. E o despido libre non baja hipoteca. Como carallo é? Estamos aquí, tiñamos tantas galiñas, tantas galiñas de ti. Vou bordar la despedida, vou bordalo para ver. Un montón de años vindo xa, non tantos como levo festival, pero levamos un montón, sí, é moi ben, a verdade que é moi guai.
is the first time that you stay in Pardines? I have a house in Galicia, 3 years. 3 years. Hace, fai 3 anos que ten casa en Galicia. Muy bien, y o pulpo riquísimo. Hai máis de 20 anos que vimos ao festival. Polo menos 30, Sí. Casi desde o inicio. Sí. Cando algún ano que non viñemos, eu pasei no mal. Moi ben a xente, moi ben a festa. Levamos indo aquí moitos anos. Gusta disfrutarnos, que somos galegos, gustanos a festa. Gustanos comer, gustanos beber. Nacemos sendo todos menores de edad, creamos un festival folk e había unha persoa que era maior de edad. Entonces para nós que a xente nova traballe nunca lles botamos para atrás, porque eu cando tiña edad de xente que anda por aquí, eu xa facía este festival, eu xa tiña as responsabilidades. Entonces que unha persoa menor este en este festival é normal, porque nós como forma de protesta creamos un festival folk. Viñamos en bicicleta, o sea, vimos en coche, pero en aquel entonces eu non tiña nin carné, nin coche, nin por suposto nada. O presidente tiña 18 anos, na segunda edición fui facer a mili. Vera, os demais, teus pais botaban xa bronca, non faz esto na casa, non sei que. En período de carballeira, traballaba rápido na casa, polas tardes, pois en vez de ir ao río, que entonces non había piscina, correndo pa carballeira, poñelo xules. Por eso tamén mantemos todas as tradicións. Esa lona de silo, que moita xente nos reclama, dice, mira, esos foron nosos inicios. O sea, e vamos a seguir poñendo lona de silo, porque nós non podíamos poñer outra cousa cando iniciamos. E así, o desfile que se fixo desde a Plaza do Concello, por exemplo, pois eso naciu na primeira edición. Un grupo de gaitas púsose na Plaza do Concello e trouxo detrás a xente. Entonces, esa é a tradición, que nos, a Asociación Cultural Castromeda, inicia un desfile, estabades aquí nese momento, non había xente na carballeira, a xente estaba nos esperando no povo e baixou con nós, porque así o fixemos a primeira vez. Bueno,
sacando que baixábamos con un barril de viño e uns gaiteiros. Pero bueno, ahora xa tiñamos o barril de viño instalado aquí, antes que traíamos as cousas. Pola carretera baixo, nos e os músicos. Continuamos en Cangas, onde este ano, polas festas do Cristo, a Corporación Municipal optou por cubrir as actividades das festas con músicos do país. Independencia dos esquivos se aleja de las lesiones. Supedite y me solte el lastre, de mí me hace metros de mí. Me superé aquel desastre, pero ante todo comprendí que ni puedo, ni quiero, ni debo volverme a fiar. La cultura con media verdad ya está legal. Yo ya corto el desierto y me aparto de toda moral. Y aprendí mucho más cuestionando saber popular. Ese son eu, ¿no? O es como me chama miña nai, muy normal, os Xosés e as Mari Xosés chamanlle Sesi, Sé, e miña nai sempre tiña por costume chamarme Sés, ¿no? Eu nunca quixen adicarme a isto. Pero bueno, a raíz de presentarnos de chiste uns amigos ao concurso da Coruña son de Santiago Auserón, pois Santiago Auserón escolliunos e despois, así a grosso modo, falou super ben de min, que eu nunca, naquel momento, pois estaba acabando antropoloxía, empezando doutoramento, e a verdad que nunca pensara en ser cantante ni nada polo estilo, sempre fun cantareira, pero nada máis. E ao final, pois cheguei a escoitando un par de ofertas de unhas produtoras, decantéme por unha e empecé a tocar como Sés. Sorte que tes de poder traballar.
Pois que xa de un proxecto audiovisual que naceu hai un par de anos, algo máis dun par de anos. Empecé a quitar uns vídeos na rede, eses vídeos que gravaba eu a música e facía o vídeo tamén na casa de maneira moi moi amateur e moi caseira, pois pouco a pouco foi collendo impulso grazas ao meu colega Javi Antelo Seoane, quen lle debo a vida e parte da música tamén. E a partir de aí, deses vídeos, xa foi collendo ainda máis forma e chegou a banda con Xosé Tuñas, con Manu Paino, con Manu Espiño e con María da Pontraja, que aínda agora sexamos todo pirolos, no seu día non o fomos. Mira que somos. Das mellores do actual panorama galego e do de antes. Eu diría que a segunda peor. A segunda peor. É como as cousas de Toman que compramos. Sempre, a segunda peor, sempre. A segunda peor é a puta mellor. A verdade que non sei se somos, non sei quen somos, pero sei que nos levamos moi ben. Eu sei diralo por ti. Me encanta que me hagas esa pregunta. Pois Terbutelina xurdeu como un concepto intrínseco. A ver, Terbutalina nace de xuntarse xente de varias bandas que non de varios lugares, Muros, Esteiro, distintas parroquias. Fixemos como un drink team das parroquias de Muros, que íamos máis borrachos. Entonces o rollo foi que nada, xuntámonos e ao cabo de 2 meses bebendo, dixemos, igual hai que empezar a tocar e tal. E nada, como supoño que como a historia aburrida de calquera grupo, empezas a tocar, xuntaste algo, o cantante ocurre sin un nombre de mierda para o grupo, como Terbutalina, pillounos un momento baixo, chamámoslle Terbutalina, e hasta agora, non podemos cambiarlo. Así, xa está todo moi avanzado, pero para facelo, pero bueno. Eu non fago ningún estilo reivindicativo, só falo da miña vida, e a miña vida é moi triste, porque son unha muller, son galega, non é moi triste. Pero é triste vivir nun estado que se cree que entra dentro do teu útero, é triste vivir nun estado en que se gastan 13 millóns de euros mensuais, dedicados á Igrexa Católica, e que, sin embargo, é un estado constitucionalmente laico. E dentro deste laicismo se permiten entrar nos teus ovarios cunha moral completamente xudeocristiana, nun estado onde a miña lingua está completamente criminalizada, onde o meu posicionamento político é que claramente de esquerdas está criminalizado tamén, onde eu estou silenciada. Esa situación é moi triste. Eu non son reivindicativa, eu non son hippie, odio aos hippies, non odio a ninguén, pero os hippies non me identifico con ese movimento, non? Porque a xestión sociopolítica é necesario. É necesario estudo para iso, non? E o compromiso, a implicación e o traballo, sobre todo o sacrificio. Pero nin son hippie, nin moito menos me identifico con ese rollo revolución. Non, eu sei que é unha revolución, pero nunha que costa moi tirmo facer. Moi tirmo. E a todos nós, os que máis falan, que o mellor non son os que máis fan. É estudiar, exixirse e intentar ser un pobo e non unha masa voluble que bota merda e é dirixida por merda. Pois a música é complicado poñerse unha autoetiqueta, estamos un pouco a cabalo, recoñéceme no folk, porque sí que a idea original era reivindicar o folk como canción protesta, como música transgresora. Recoñéceme tamén na música pop, porque realmente temos un toque un pouco, entre comillas, comercial, non?
E recoñézome tamén, ou recoñézonos tamén no indie por ese toque de non debernos a nada e de poder experimentar con diferentes sons e diferentes tímbricas, non? A construción da banda é un pouco atípica, con bombardino, trompeta, batería e acordeón, pero sobre eso construimos unha atmósfera en clave de protesta e ao mesmo tempo en clave desa experimentación. Así surge Tributaria. Surge como os champiñóns, así, como as setas, tío. Cando chove, surge Tributalina. Cando cae cerveza nun bar, aí brota Tributalina, tío. Sí, como algo así. Sementar aí Tributalina. Desenganarme, sen dilación, facer limpeza de brazas no galpón, extraviarte, reinterpretar, invertir horas en tratar. De averiguar si todo arde, arde, búscame un cravo, sin depresión, convoca a sabios para urgente reunión, meter a gente, pueda sacar, cancelar citas para hacer tiempo de pensar si todo arde, arde, arde. Creo que iso depende de dos gobernos, ¿no? Desgraciadamente, como todo. Creo que depende de quen estexa no goberno e ao final todo se convirte un pouco nunha pugna nesse sentido. Non creo que haxa un avance real, que é o que realmente me interesa como avance, de un pouco reverter o proceso de devaluación cultural ao que estamos asistindo, ¿no? Que a xente non considere contidos necesarios os contidos artísticos, os contidos literarios, os contidos tanto musicais como de calquera outro tipo, ¿no? Non creo que haxa unha política cultural óptima para nada nos partidos hexemónicos. Noutros veremos se hai. E o de se hai presencia ou non nas festas. Eu, sinceramente, gustame tocar nas festas, gustame tocar nos festivais e todo iso, pero a mí iso importame pouco, se te digo a verdade. Se son sincera, eu opino que o único xeito que eu teño de ser libre é tocar e vender entradas para tocar. No momento en que ti non vendas, non toques, non fajas concertos polos que a xente pague para verte, creo que estás un pouco vendida. Creo que non sabes exactamente onde estás, nin se a xente che quere ver, nin se non. Sabes, creo que houve moitísimo tempo en Galiza que se pagaron cachés altísimos a grupos que despois iban a teatro e non enchían nin a metade dun teatro gallego que é bastante pequeniño. Entón, realmente, todo ese mundo dos cachés e dos festivais e de ir e que che paguen e tal, está moi ben. Ti fas os que te contratan porque che gusta, porque os faz, pero non considero que sexa o futuro da música. Creo que o futuro da música está en que a xente se conciencie e saiba que igual que vai a un teatro a pagar por unha obra de teatro, vai a un teatro a pagar por un concerto. E que se paga 7 euros por un cubata no Orzán, non é normal que digas que 5 euros é moito para pagarlle a un grupo que leva toda a semana ensaiando para tocarche aí. Eu, desde logo, xa sei que non vou cobrar 5 euros, nin 10 tampouco. Por qué? Porque eu quero vivir libre. E para vivir libre e dicer o que eu quero, entonces teño que vivir de que a xente me pague a entrada e de que a xente me compre os discos, porque se eu dependo de que determinadas siglas a mí me contraten, estou completamente fodida, que é o que lle pasou a moita xente, non? O que lle pasou a moita xente, e eu non quero que a mí se me nuble a cabeza. Entón ese tema, como que realmente, pareceme que a xente primeiramente ten pouco respeto pola música en directo, porque non é normal ver a unha persona que lle pareza lógico que un grupo cobre 10 euros ou 15 euros. A maioría da xente todo lle parece caro, sen embargo, ti vas a Cataluña e a xente sabe que hai que pagar por música. Por eso hai máis oferta, porque hai máis demanda. O que pasa é que, claro, queremoslo todo e todo non saco, mellor vai ser que non colle, non? Eu creo que a música galega no que ten que ver cos estilos, ca experimentación que fan as bandas, sempre está forte, sempre está a cachas. O que pasa é que o problema é que está a cachas, pero danlle nas cachas tamén, porque non hai ese apoio, aínda que ferve a cultura, en todo momento, hai diferentes épocas. Esta época é unha época de efervescencia, pero non é máis nin menos que outra da que xa pasou, e seguro de que outra da que veña no futuro, pero sí que vemos que falta o apoio da institución por valorar a cultura como parte do patrimonio do ser humano.
No noso caso, a experiencia particular é moi positiva porque levamos de xira de presentación 82 concertos, 3 hoxe. Hoxe aquí en Cangas é o concerto número 83 de presentación do disco A Danza dos Moscas. Está moi ben, agradecemos a todo mundo o apoio que foi collendo o grupo gracias a, pois, bueno, aos azos que nos dá a xente. A nosa fotografía que facemos do momento é moi boa, esperamos que vaya máis e esperamos que o arroupo sexa tamén maior para todas as bandas, claro. O panorama musical, eu vexo ben máis que nada porque ahora mismo, eu teño aquí 5 diotrías e un con 25 de astigmatismo e aquí 4, levo lentillas, entonces podo velo perfectamente. Pero realmente pasalle como a Lija Española, ¿no? Está un pouco dividido. Hai dous grupos aí, ¿no? Que somos nós, a familia Camaño. Despois hai xente que loita, que hai un pouco aí, pero aí os blincraos, vamos a decir, pero sí, a partir de aí é a xente que está loitando por non descender. Debaixo poñedes, isto non é así, ese Tributalina é unha mierda. Sabes, isto é o que poñedes, joder. Tranquila Galicia, estamos vivos. Pero forrarnos é complicada cousa. Vivir cantando un galego. Podes vivir, sí, si tes un traballo. Si non, pues jódete. Ou si non, canta en sueco, porque fijo que daba moitos máis cartos, en plan algo, sabes, peña cantando en sueco. Nos, que somos de Muros, cantando en sueco, tocando a música que tocamos. Forrarnos. E vos que, se fixase entrevistas en sueco, tamén vos forraría deste. Eu diría a xente que fose os festivais de música en galego ou en non galego, pero neste caso en galego, se lle gusta, se a xente se droga ou bebe, sí, moito, un montón. Eu nunca me drogo, nin bebo, nunca me drogei na miña vida, non sei o que meterme un tiro de fariña. Sí, hai fariña nos festivais, e pastillas, e de todo, e nos despachos tamén, nos concellos hai un montón. Moitísima fariña, hai cocaína, moitísima máis cocaína que nos festivais, porque poden pajala. Entón, hai cocaína, sí, hai drogas, un montón. E máis que habería se houbera máis cartos. O carallo é, ti tens que ir a iso? Eu non vou a iso. Eu non sei o que é drogarme, de verdade, na miña vida me metín un tiro de fariña. Non son unha persona que beba, bebo auga normalmente, non son unha persona fumadora, nin nada polo estilo, e vou aos festivais a escoitar a música. Creo que a xente debe ir aos festivais a escoitar a música. E o rollo de si se identifica o festival ca droga e co alcohol e con tal... Mira, vivimos nun país que hai un número de alcohólicos brutal, porque a maioría dos nosos tíos e dos nosos tal, e da xente que non se considera alcohólico, o primeiro que fai pola mañana é tomar unha copa de algo que ten 40 graus de alcohol, non? Eso non me parece normal, que van peneques case todos, a 6 da tarde van, que levan unha que se os engancha a Juárez de Civil, quitelles hasta os puntos do móvil, non? Pero eso non é nada, non? Despois drogase todo, o sea, eso, Feijó vai nos yates cos narcos, non? Estamos no, na ría de toda esa entrada, e eso pa onde vai? Pa xente que non o ten ou pa xente que o ten? Pa xente que ten a viruta pa pajala. Entón, máis droga que hai nos concellos non hai nos festivais, non se preocupen. Non se preocupen, é o único que quero dicir a ese respecto. Despois, que queiras ir a un festival de música galega, que queiras ou que non queiras. A min, eu son música. Que eu cante en galego non ten ninguna importancia. A música en galego é música en galego, pero nada máis. Sabes o que te quero dicir? É demasiada protagonismo que se lle dá a en galego. O galego é unha lingua máis. E que nós fajamos música en galego non ten nada de raro, non debemos seguir preguntando estas cousas. Os festivais son festivais e hai música. Se queres ir, vas, se está en Jallejo, non te gusta eres gilipollas porque eres gilipollas, pois non vayas, tío. Sabes, pero eu non vou a dar nada máis explicacións. Ai, venir, querer mi lengua. El gallego é bonito, hombre, por favor, tío. Xa estamos sendo ridículos, tío. O Jallejo é unha lingua máis, se podes pensar como a min ou estar equivocado, e punto pelota. Demos grazas, demos grazas ao patrón. Oh!
Nos a verdade é que facemos eventos moi, moi variados. Acabamos de estar tocando nun evento privado para 125 persoas. Foi un concerto estrictamente como tal, como concerto, pero foi para esas 125 persoas. Tocamos nun festival tamén privado con outras 4 bandas nunha despedida de solteiros, con el e ela despedíndose con seus colegas e fixeron un festival. Tocamos en festivais tamén de renome e tocamos en concertiños pequenos, en salas, tamén para 80, 100 persoas. E vemos que en todos os contextos a resposta do público é diferente. Sempre nos gusta máis ter o público próximo, porque é un feedback sempre moito máis instantáneo, non? Nun palco grande é máis difícil ter ese feedback, transmítese, pero leva máis tempo, non? Mas non é tan inmediato. E eu creo que a xente o que busca cando vai a un festival, bueno, seguramente sexa un puntiño de música, ás veces, infelizmente, seguramente sexa tamén un puntiño de descortesía, entón, bueno, vou aclimatar as dúas cousas. E pensa no resto das cousas que están feitas en Jallejo, que se si ti faz un coche en Jallejo, tería mismo, non sei, tío, ti chamaslle Oxara, chamaslle, non sei, Faneca, a xente súbese, pero súbese un pouco de recelo, tío, que sei, pero unha vez que probas, sabes que vai ben, pois é o que pasa aquí, hai moito desconocimento. Que a nova Faneca, tío, tiene levalunas eléctricos, iría moi atrás todavía o Faneca, estaría en plata. Pero é o que sei, é como todo, tío, a música jaleja está a altura da política jalleja, por exemplo, si é toda peste, non está ben. A música jaleja é moito mellor que o cine jalejo, é moito mellor que a literatura jaleja, máis moito mellor que o teatro, que a escultura, por exemplo. Dime un escultor. Tipo un escultor hoxe no escenario, quen vai a velo? Nadie, tío, non vai nin Dios, vai a ver xente a ver a música, joder. A música é moito mellor que calquer outro arte, realmente, se o pensas, tío. Que sei, non me baixo unha noite ás 10 da noite, isto hasta as 5 da mañán, bebendo cervezas por, sabes, por un pintor. Aí te lo dejo, tío. Depende do festival, pois vas aí, ves moitos grupos, non vas a ver un concerto único, vas a ver, pois, varios. Temos un proxecto de festival, así como tantos proxectos que temos. Continuará. Un proxecto de festival que se basa en cando estemos podres de cartos algún día. A idea era surgía de que nos tocara Euromillones, non surgía de tal, que queríamos facer un festival, o primer festival con barra libre da historia. Pero que non hubera, non en plan barras e ir ao pequeno, ao cativo, sabes? Porque a eso vamos, a música jalexa caja por todo. Entón queríamos pillar o maior barril da xervesa da puta historia, que tuvieran que traerlo pola autopista, sabes? En plan de transportes grandes de tal, que saliéramos en megaestructuras nese puto festival, sabes? En plan, un grifo de xervesa enorme, no que a música importase pouco, pero que fose a maior festa da historia, tío. E creo que para eso hai que falar cos de, non sei, cagadico, así, para que nos poñan un barril de cerveza enorme. Si nos puñedes más o menos sueldo mínimo, más o 50%, non paramos de crear música para vos, para Galicia. Podedes usarla para o que queirades, podemos tocar todos os días onde queirades, pero puñedes un sueldo mes. Eu creo que básicamente se reduce a todos os festivales que levaron a tributo a Lino unha vez na súa vida e que van a leválo daqui en diante. Quero dicir, aí onde se mostra o criterio, a validez e as ganas de festa que ten un festival. Un festival que non leva a tributo a Lino non ten ganas de festa, quere que a xente o pase mal e que se aburra e que pense nas súas mierdas cando volvan a casa. Pero un festival que leva a tributo a Lino quere que a xente teña un plan con aí na cabeza que pete e joder. Eu creo que se o que diferencia un bo festival de outro. Estemos no. Aquí podes poñer un número de teléfono, máis ou así, para que nos chame, non? Pois nós estamos facendo nisto, axudando a administración para limpar as festas de orquestas, polo menos repartirse aí un pouco, non? Uns 20, ou 15%, que é o mítico. Pois 15 para as orquestas e o resto as cousas ben feitas, coa puta terbutalina. Pois a gravar outro disco en breves. En breves, porque xa teño moita irmá gana de gravar, porque me aburro un montón. Entón, pois, agora xa, me parece, como xa fixemos tantos concertos con este, xa me parece que está trillado, e entón, pois, farei outro en breves, porque xa, bueno, pois estou compoñendo moito últimamente, non sei, teño unha época así especialmente, debe ser toda a merda que vexo, que non sei se percibe, que me chexa a cabrear bastante, que, pois, compoño moito e eu creo que un artista ten que sacar discos, sabes? Que aquí houve moitas persoas que levaron a carreira de 30 anos con 5 discos ou 6 discos, e que eu levo 3 e levo desde 2011 aquí, é 2015. E que hai que facer discos, tío. Hai que facer cousas, tío. Menos pedir cartos nos premios, darnos que dinero aos músicos. E máis, traballar, ir ao estudio, traballar, facer cousas boas, porque cando faz cousas boas eu creo que a xente as quere escoitar.
Pois agora estamos, a parte de Caixade como, como cuarteto, seguindo co ciclo que ainda non acabamos de, ainda non fixamos dous anos de presentación do, da Danza dos Moscas, temos un ciclo intermedio aberto, unha nova vía, que é a presentación do disco da, que temos feito coa banda de música da Bandeira, con quen fixamos un proxecto de orquestar, grazas a Manu Paino, que fixa a orquestación da, das composicións que estaban na Danza dos Moscas, no disco, para os 60 músicos da, da banda da Bandeira. Ese é un proxecto moi grande que tivemos a sorte de representar un par de veces, gravamos audio e vídeo, e iso editarase este, este outono. Ese é o proxecto máis inmediato, sairá un DVD e un CD ca música e co vídeo desa, dese directo, e despois a idea é comezar xa a sacar un single para, para finais de 2015, seguramente para principios de 2016, que é cando sairá o próximo disco. Non vamos decir o nombre, pero bueno, é un disco que vai a estar aí. Sempre, cando chova, cando faga sol, cando estés triste. No, de, se o cuidas ben, no. Se o cuidas ben, no. Eu creo que vai a estar ben. Creo que sí. Non podemos decir moito máis. É que é un disco que se pode palpar ou hai que descargalo? Depende. Depende. Depende de, do teu criterio, igual, non sei. Eu... Yo quieres, ti como quieres, tío. Ti como quieres, nos da mucho como sea. Galicia, tú pides, nosotros te damos, joder. Eso, para todos putos públicos, tío. Formas de pensar y de comprar mierda, tío. Porque vamos a vender caro, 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 tío.